Marcos Vázquez Marei, son labrego de pensamento e de facer, pero, bueno, tive a sorte de poder estudar e son enxeñeiro agrícola, e tamén gaiteiro. A historia desta casa é unha historia moi similar a calquera da historia das casas de labranza galegas, non? Rondan os 200 anos da antigüidade, foi sometida a diversos cambios ao longo de toda esta historia, e, bueno, viuse a máxima época de crecemento foi desde principios dos anos 80 hasta finales dos 2000, e a partir de aí empezamos a ver as cousas de outra forma, non? De feito, foi cando nos introducimos no asunto da agricultura ecolóxica. Estar presentes en alimentaria é unha labor de comunicación imprescindible neste intre, non? Polo tanto, nós moi contentos de ter participado ali con un produto desta casa, non só con doble certificación, que ten a certificación de alimentación en ecolóxico e tamén a denominación de terneira galega suprema, en produción suprema, e a maiores, ese becerro noso que foi para ali, para a alimentaria, pois estaba calificado en acruga. É unha carne que se garantiza mediante un sistema público de control, que é o Consello Regulador pertinente, regulado por unha normativa europea moi estricta, que garantiza que a alimentación dese animal foi da máxima calidade, non? O sea, sin aplicación de produtos químicos, con un sistema de manexo axeitado ao que merece o propio animal, e despois, por suposto, o sea, as cualidades organolépticas que lle confire o manexo da terneira galega suprema, non? Eu o único que penso é en como facer o máximo e facelo mellor. Entón, claro, para demostrar eso, para demostrar que estás intentando facer o máximo e que queres facelo o mellor posible, hai que certificar. E certificar significa pasar uns controles rigurosos da produción que estás levando a cabo. O mundo rural non é algo idílico, senón que é algo real, e algo necesario, e algo posible, e algo que calquera que teña a intención e traballe. Si, eso aquí é, traballar hai que traballar. E cando queres ver resultados, o sea, este museo, estar 25 anos de produtores ecolóxicos, non sae da nada, sae de esforzo e tal, pero como todo na vida, non? Creo posible que todo o mundo poida producir o suficiente para alimentar o mundo e, ademais, facelo ben.